Seguimos adiante nesta mañá de luns para todo o mundo, luns para todo o mundo. Hai máis alcaldes, hai máis rexidores que se suman á nosa programación. Nos, unha das cousas que tiñamos claras, que estamos en Santiago de Compostela, pero nada de egocentrismos, todo o contrario, queremos mirar máis alá de Santiago de Compostela, ampliar a nosa área de influencia. Santiago de Compostela está moi ben, pero tamén a nosa comarca, a nosa contorna, esas 9 comarcas onde chega o noso sinal, a nosa cobertura, e un deses concellos, pois é o Concello de Dodro. Que estábamos aquí falando antes de entrar en directo, que ten a súa particularidade, un concello gobernado por 3 persoas, de 11, con 5 forzas, e para falar co seu alcalde, que é a primeira vez que nos visita, estamos de luns todos, Xavier Castro. Xavier, alcalde, benvido a este estudio. Gracias e bons días a todo o mundo. Que sexa a primeira de moitas. Sí, home, sí, espero. Bueno, de moitas non sei tampouco, Bueno. que as legislaturas son finitas e os alcaldes temos que aproveitar o tempo que nos dan os veciños e serán as que me invitedes e poida vir, encantado. Bueno, alcalde, antes de nada, como define alguén que non sexa galego, nin español, nin europeo? Como define o seu concello? Pois, meu, son un alcalde de Dodro. E como é Dodro? Onde está? Que é? Pois sí, é moi difícil, porque Dodro estamos á sombra de moitas cousas. Á sombra de Santiago, á sombra de Padrón, que é o concello cabeza de comarca, evidentemente que nos ten bastante ocluídos, pois para ben por Padrón e regular para Dodro, claro. E como inicio da península do Barbanza, non? Realmente estamos tan ben situados que eu sempre bromeo en que pasa a autovía do Barbanza, a vía de alta velocidade pasa tamén por Dodro, hasta o gasoducto Vilalba-Tui atravesa Dodro, non? É dicir, o Ulla sírvenos de marxe en a provincia de Pontevedra, está tan ben situado que todo parece que pasa por Dodro. Pero, sin embargo, somos un concello moi pequeniño, moi descoñecido, porque unha das peculiaridades é que non temos ningún núcleo urbano como tal, non temos ningún centro de población, hai 26 aldeas no concello de Dodro, unhas máis grandes, outras máis pequenas, pero non hai ningún núcleo. Pero non como núcleo, non? Efectivamente, non chegamos ao núcleo, non? Entonces todo é así un pouco, pois, un concello rural, a media hora da capital de Galicia, non deixa de ser curioso, non? Non temos un área comercial. Eu poño o exemplo de cando iluminamos a Navidade, sí. Nos gastamos moitos cartos en iluminar todas as aldeas. Todas as aldeas teñen unha pequeniña luz, un pequeno arco de Navidade, de Nadal, pero claro, non podemos nin iluminar unha zona comercial. Bueno, pois é a peculiaridade que temos. Sempre o digo, está moi ben para vivir, é un sitio moi chulo, moi cercano, moi tranquilo, e en eso un pouco que é a miña labor como alcalde, dalo a coñecer e intentar que a xente pois que veña a vivir para Dodro. Que habitantes ten? Cal é o motor económico? Con este plantexamento supoño que... O motor económico é complicado. Somos só 2.700 habitantes. Era un concello que viña dunha ruralidade moi curiosa, era un concello gandeiro. Dice que a Nestlé está instalada en Pontecesures gracias a que Dodro tiña moitas vacas. A primeira cooperativa leiteira creouse no concello de Dodro, non? Hasta fai pouco había moita xente que tiña 2 e 3 vacas e levábase a leite a Pontecesures a facer a leite condensada, non? Agora mesmo, claro, ese tipo de explotacións viñeron a menos, o concello sigue sendo rural por definición e por construcción, pero vamos, ahora mesmo pois é curioso, o tema forestal é moi importante, o tema industrial hai moi poucas empresas, estamos aumentando as que temos, pero claro, tamén topamos un pouco que estamos moi constreñidos polo tema da vivenda, o problema do Concello de Dodro, que penso que é un problema recurrente en Galicia é a existencia de vivendas vacías e non habitadas, que non está no mercado de aluguer. Sí, eu desde que son eu alcalde asentáronse varias familias estranxeiras no noso concello, porque está moi ben situado, na comarca hai moitas posibilidades laborais e nós as necesitamos, sobre todo, familias con nenos pequenos, non? E non atopamos casas para alugar. Eu estou facendo casi labor de axente inmobiliario, intentando mobilizar casas baleiras para que a xente as alugue. Pero é o principal problema que temos. A xente quere vivir para Dodro, empeza a moverse as compras e as ventas de vivenda, pero claro, o aluguer é un problema importante.
Pois axente inmobiliario, o alcalde intentando que ter diferentes accións, plans para que para que saian ao mercado, pero é complicado. É moi difícil, é moi difícil. A xente estamos nunha situación, digamos, de non necesidade, os galegos e os habitantes daqui de non necesidade, e polo tanto é difícil de convencer que hai xente con necesidade de vivenda e que todos podemos beneficiarnos desa postura. Eu fui o primeiro que habilitei unha vivenda que tiña, que era de meus pais para unha familia originaria de Venezuela, que levan aquí con nos casi os 5 anos que levo de alcalde, e que están completamente integrados, os 2 fillos están estudiando no sistema público, eles están incorporados no traballo desde fai moito tempo, e eu estou encantado como inquilino, creo que non, sí. No, como inquilino non, como caseiro, efectivamente. Estou encantado como caseiro, eles creo que están encantados como inquilinos, e nos temos 4 habitantes máis. Moito estranxeiro que está comprando, mercando vivenda. Sí, o problema é que o estranxeiro non pode comprar, o problema é que o estranxeiro necesita lugar. O inmigrante que ven a traballar e con familia e con nenos non ten esa capacidade económica. Veñen, como digo eu, con unha maleta de 20 kilos desde o seu país, que nadie emigra por placer. A xente cando emigramos, os galegos sabemos moito deso, emigramos por necesidade, e entón que cando veñen non poden, xa lles gustaría poder comprar unha casa, pero nin poden pedir un crédito, nin teñen capacidade económica para poder comprala, entón necesitan alugar. En que anda traballando o alcalde? Cales son esas preocupacións, algunhas de recorrido de medio e longo prazo, outras xa máis factibles, co tema da burocracia e demais? Cales son as prioridades que ten o Concello? Pois o Concello de Dodro estamos nun momento de transición, entendo, porque necesitamos, é o que decías antes ao principio da entrevista, non? Necesitamos posicionarnos, non? Viñamos de estar a remolque de outros concellos, viñamos de estar á sombra de outras situacións e íbamos tirando, non? Agora mesmo parece que hai uns anos tocamos fondo e estamos agora mesmo intentando remontar, non? Dodro é unha zona residencial espectacular para vivir, non? É unha zona onde non se vai instalar nunca ningunha industria enorme, porque nin temos suelo industrial para eso, pero sí que temos que ter capacidade para pequenas industrias, pequenos talleres, poder dar servicios e, sobre todo, que a xente nos valore para vivir, non? Hai moitas casas e é unha zona onde ten uns núcleos rurais preciosos, hai aldeas bonitas, hai aldeas, estamos tratando de acabar de dotar servicios ás poucas que quedan sin eles, pero sobre todo que é unha zona para vivir, unha zona que temos o río Ulla, que nos preocupa co tema da instalación máis arriba de Altri, temos un espacio de rede natura, as Brañas de Laíño, non sei, cando un pasa por Dodro cruzando a autovía do Barbanza, non se dá conta, pero Dodro ten unha circunvalación con 4 carrís, o sea, vostede pode entrar en Lestrobe e sair en Bexo, cruzando unha vía de alta capacidade, non? Como se fose Dodro este ou Dodro oeste, sabes? Podemos cruzala. Estamos moi ben comunicados e eso temos que aproveitalo. Temos que decirlle á xente que, que valoren o noso Concello para vivir. Temos un sistema educativo xenial, uns coles pequeniños que funcionaban como colexio rural agrupado, que é digno sistema de Dinamarca, por exemplo, non? Tanto é que, por exemplo, o Concello de Padrón, gracias ao CRA de Dodro, tamén ten implantado o mesmo sistema. Empezamos por Dodro e nos invertimos moito en educación, porque entendemos que para manter as aldeas, as escolas son importantes, para manter a población que teña servicios é importante, e un pouco o que queremos é que a xente se encontre cómoda vivindo en Dodro. Por lo que entendo, entón, alcalde, houve diferentes sinerxias, circunstancias que fixeron que Dodro estivera un pouco baixo paraugas e demais, pero agora é o momento de presumir de Concello, non? É un pouco esa liña. De estirar a cabeza, estirar a cabeza, e aquí estamos, efectivamente, temos centro de día, temos unha guardería, temos multitud de servicios que nos costan un gran esforzo económico a un concello pequeno onde non temos nin feira dominical, nin eólicos, nin grandes industrias que paguen uns impostos tremendos, non? Nós estamos así un pouquiño capeando o temporal e aí é onde o estamos pasando máis xusto, pero aínda así a boa xestión e a boa
a boa economía dos escasos recursos que temos está facendo que seamos capaces... O orzamento... Nada, o orzamento son 2 millóns... perdón, este ano intentaremos chegar a 3 millóns de euros. 3 millóns. A 3 millóns de euros, pero que gran parte se vai en atender a xente maior. O Servicio de Axuda no Fogar é un lastre para todos os concellos. Eu xa non quero... Porcentaxe amplo, É amplo, sí. Xa non quero nin queixarme porque non ten sentido, pero porque é un queixo amargo non sabemos que facer. Pero bueno, nós atendemos a todo o mundo como podemos, xa digo, e os políticos, como decías antes, con 3 concelleiros de 11 con 3 de 11. Sí. Ahora imos aí. Pois facemos tamén un esforzo económico e de tempo, sí. A ver, que resultou das eleccións? A ver, un goberno en minoría, 3 de 11... Pues resultou un goberno moi repartido. Con moito diálogo, entendo. Claro, todo, moi repartido. Eu, non sei, xa na primeira legislatura, o 19 e o 23, conseguín facer un goberno de coalición, un tripartito, que nos foi bastante ben, nos foi moi ben a todos. As urnas pensamos que nos iban a refrendar esa xestión, pois con algún concelleiro máis, algún dos partidos que formábamos o tripartito, e prácticamente repartiuse, o sea, repetimos o resultado, non? E, bueno, pois as condicións na seguinte ronda de conversacións non se conseguiu acadar un acordo, pero estamos conseguindo acordos puntuais porque, ao final, casi todos os que estamos no Concello estamos buscando o ben dos veciños e estamos loitando moito todos para que Dodro saia adiante, que Dodro quite a cabeza de onde estábamos, sí. Mais que non forme parte do goberno, pero sí con apoios puntuais, quenes son eses que poñen quizáis máis trabas? Bueno, a ver, está claro que quen saliu da alcaldía no ano 19 pois non levou excesivamente ben esa situación, non? Eu por iso che decía antes que virei aquí as veces que faga falta e as veces que poida, mentras que os veciños me queiran de alcalde. Eu non vou a ser unha persoa que, si perdo as eleccións, vou estar molestando nin incordiando os que veñan. Hai que asumir a decisión popular e hai que saber retirarse, non? Lamentablemente, a persoa que perdeu a alcaldía non foi capaz, iniciou unha campaña de loita xudicial que non política. Xudicial, sí. Eu tive nestes anos o inicio de 6 procedementos penais. Sí, que, se mantiveron aí en inicios nada máis, non houbo ningunha sola imputación, como non podía ser de outra maneira. O último rematado hai escasos días, incluso con un chamamento do xuez de Padrón ao exalcalde, literalmente aparece na sentencia que está facendo un uso torticero da xusticia, non? Entón, realmente, cando temos no Concello unha persoa en esta situación, é o peor que nos está pasando aos políticos e a todo o mundo no Concello de Dodro. É unha situación bastante... non sei, é non asumir a democracia, é non asumir os cambios, é non asumir a decisión popular. Para mí tamén sorprendendo bastante, Sí, estámoslo levando con moita dignidade, pero a procesión vai por dentro. Eu realmente eu manteño o meu posto de traballo, eu sigo traballando, non son alcalde. Son alcalde a tempo completo, pero... A que máis se dedica vostede, entón? A miña profesión eu traballo no aeroporto en Santiago desde hai máis de casi 40 anos, e me gusta manterme e espero xubilarme ali porque é un traballo que máis me gusta, me apasiona e estou moi contento de pertenecer a esa familia. A miña vida política é unha vida temporal, é unha vida que asumo durante unha época e, a miña vida política a miña vida de alcalde, porque político levo desde os 22 anos exercendo na política local, pero sí que é duro estar dedicándose á política utilizando o teu tempo libre para intentar, xa digo, non digo conseguir, pero intentar mellorar a vida dos teus veciños e atoparte con xente en política que non entende isto así e que nos está generando un problema. Xa digo, pero non só a min, ao resto dos concelleiros, non? Pero un podría pensar en mocións de censura, 8 suman máis que 3, eso está claro, intentar xogar, pero non está ocurrindo. Non, porque, a ver, o meu talante, ou intento que sexa así, é un talante negociador, además os veciños de Dodro foi o que me dixeron. Básicamente, non teño unha maioría suficiente para gobernar, eles queren que cheguemos a acordos, xa digo, a situación do Concello é que non 26 aldeas, 2.700 habitantes, todo moi repartido, e, pois non hai máis, eu teño que lidiar con eso. Intento que as decisións importantes sexan con acordo, estamos sacando cousas importantes con apoios con apoios a un lado, digamos, e a outro do ámbito municipal,
bueno, aí agradezco aos concelleiros que me manteñan certo, bueno, respeto e que podamos falar de moitas cousas que son boas para os veciños. Eu estou moi agradecido a forma de gobernar que temos. É complicada e cansada, porque hai que, para tomar decisións que podrían ser tomadas de un xeito máis rápido e máis inmediato, pois exixen estamos aquí ahora mismo negociando o convenio o orzamento do ano 25, que ten bastante boa pinta, pero vamos, estamos aínda con el a voltas, la verdad. Claro, 3 edís. Desde que se reparten todas e cada unha das áreas. Sí, no. 3 temos todas repartidas, traballamos moito, encima non temos dedicación ninguna, tanto un é Moncho, que é o meu tinente alcalde, que teño que darlle as gracias tamén públicamente, está xubilado e estáse dedicando en corpo e alma ao Concello. Teresa, que está traballando tamén nunha empresa no Concello, con turnos de mañán e tarde, cando está de tarde dedicalle toda a mañán, e cando está de mañán, ao salir de traballar, pasa polo Concello a botar unha man e a tomar decisións, e eu que todo o tempo libre que teño, que, bueno, na miña xornada laboral, que afortunadamente é bastante, pois ya dedico ao Concello, incluídos sábados e domingos. Bueno, pois simplemente nos metemos en isto e estamos dedicando o tempo todo o que podemos. Aínda que da legislatura... Sí. Hombre, que, por exemplo, me gustaría chegar a un acordo para rematala con máis tranquilidade. Sí. Tamén, sí. Calquer decisión que estamos tomando, estamos intentando que todo chegue e poder incluso repartir. E o mellor este ano é o ano de que entren a formar parte. Claro, sí, no ter certa estabilidade, poder repartir responsabilidades, porque non nos parece pensa que sí, que pode. Intentámoslo sempre. As cousas cambiaron do ano 23. Todos tiñamos unha idea, unha petición ou unha idea do que quería ser o Concello de Odro. No ano 25 cambiou bastante. E penso que as resto das forzas que podrían entrar no goberno para formar un tripartito, penso que somos agora todos un pouco máis conscientes. Tengo un micrófono diante e unha cámara diante. Eu non sei se quere ir un país ou máis. No, porque eu facer un chamamento aquí público. No, pero bueno, xa está facendo. O chamamento público xa o estou facendo, xa o fago todos os días. E, bueno, realmente non lle sorprenderá, non? A xente que agora mesmo está na oposición, algúns partidos non lle sorprenderá o que está dicindo. No, porque saben que a miña intención, que foi a miña intención desde o principio, e que, bueno, a veces, non sei, por pequenas cousas non se chegamos a un acordo, ou por grandes cousas. Claro, está visto que eran grandes naquel momento, pero penso que son cousas que naquel momento eran grandes, e que agora se ven desde perspectiva, verdad? Efectivamente, que agora se ven de outra maneira. A situación do Concello non é a mesma no ano 23 que no ano 25, e penso que a xente que temos sensatez e que temos sensibilidade, que somos de Dodro, que creemos en Dodro, temos que xuntarnos e botar unha man. Alcalde, con todo o que está falando de estar o Covixo, o Paraugas, de concellos limítrofes que algúns teñen máis notoriedade, máis servizos, máis empresas e demais, como ve vostede o tema das mancomunidades, o tema da fusión? Este tema de que tamén a veces sacamos os medios de comunicación, penso máis que os propios políticos. A ver, eu nas mancomunidades creo firmemente. E o tema de os servicios, máis que mancomunidades, servicios mancomunados, señor, que compartiredes con Padrón e con... Sí, estou completamente... De feito, por exemplo, o Servicio de Recollida de Basuras iniciouse sendo mancomunado. Despois apareceron máis medios e cada concello, digamos, acabou xestionando personalmente, non? O Servicio de Axuda no Fogar é outro servicio que ten todas as vistas de acabar sendo un servicio que se poida mancomunar ou que se poida sacar conxuntamente, digamos. A sanidade, que non sendo un servicio municipal, está mancomunado. Os concellos temos un centro de saúde e despois temos un punto de atención continuada a outro nivel. Hai outros países que teñen unha organización municipal moi parecida á que sería esta que eu estou propoñendo, ou que se me ocurre a min, creo que a máis personas, que serían, os concellos siguen existindo para xestionar a parte máis cercana, pero sí que hai servicios que se mancomunan e que se suben un nivel entre o autonómico, digamos, e o municipal. Sí. Parece que nese limbo, parece que nese hueco hai espacio para que moitos dos servicios se xan xestionados por mancomunidades ou de forma mancomunada. O ámbito legal que lle queremos dar ou que queremos aportar sería discutible, pero todos temos claro eso. As fusións son máis delicadas, porque cada concello ten a súa idiosincrasia, todo o mundo quere manter esa distinción, esa diferenza, que nos fai un pouco... Sabes que dentro dos concellos ainda hai parroquias. Sí. No? Entonces, nós, por exemplo, temos 3 parroquias. Hai concellos que son menos habitantes que a nós e que teñen 17 parroquias. Quero dicir
que a configuración galega é para estudiar, é para explicar, sí. Pero sí que parece razonable que certos servicios poidan ser levados de forma... Non tanto a fusión, non falar con Anxo Arca, por exemplo, alcalde de Padrón, e dicir, oye, que vos pareceríase... É que podemos pola falar... idiosincrasia. Sí, no, bueno, pero podemos falar, pero, por exemplo, a fusión do Dodro Padrón tampouco sei o sentido que tería. En todo caso, sería Dodro Padrón Rois, a famosa comarca do Sar. Pero nesta historia xa ven o que falamos, a comarca do Sar estáse xestionando medianamente ben, e o que ao mellor temos que falar, Padrón... Eu hai programas da Xunta de Galicia que xestionamos entre varios concellos, e un deles é un plan integrado de emprego que xestionamos. Cando cheguei á alcaldía no ano 19 xestionaban 3 concellos, Padrón, Rois e Dodro, e eu me propuxen ampliar eses concellos. Ahora mesmo son 6 concellos, 3 do marxe da provincia da Coruña, Padrón, Rois e Dodro, e 3 da marxe de Pontevedra, Pontecesures, Valga e Catoira. Son 6 concellos que aportamos 100 traballadores, 100 persoas para capacitalos laboralmente para que encontren traballo. Temos un porcentaxe de inserción que sobrepasa o 50%. E, bueno, son un exemplo de como certas cousas se poden levar desde un concello ou desde outro, pero de forma mancomunada, non temos ningún problema e funcionamos de maravilla. Como este hai máis, é dicir, temos un plan de prevención de condutas aditivas que tamén xestiona o Concello de Dodro, que tamén afecta a moitos concellos, e ao revés, hai cousas que se fan desde o Concello de Padrón e que nos afectan ao resto dos concellos. Penso que por aí vería o que estamos falando de tratar de subir de nivel certos servicios e poder xestionalos de outra maneira. Sí. Pois nese capítulo de visibilización do Concello, que mellor que hoxe ter en Radio Líder Santiago para todas as nosas comarcas, entre elas a que estamos a falar, pois o alcalde de Dodro. O cal lle quero agradecer que viñera hasta aquí, e bueno, pois varias claves que deixou a entrevista. Un, visibilizarlo, e outro tamén acabar a legislatura cun pouco máis de folgos, cun pouco máis de apoio, e con xente que se introduza no equipo de goberno, ao final para traballar dunha maneira máis áxil, entendo, polo ben dos veciños e veciñas. Sí, no, está claro. A ver, a mí o que me gustaría era dignificar a política municipal. Eu a veces bromeo co tema de eu son alcaldes de aí 5 anos, casi 6, non teño ningunha obra con placa de este se inaugurou sendo alcalde fulano de tal, non? De momento non. No, nin pretendo tampouco tela, non é o que me move. Precisamente o que me gustaría era que a política municipal, sobre todo en un sitio como Dodro, ou outros tantos, que fose máis cercana, non? Que entendésemos todos que a casa do Concello é a casa de todos, que os políticos somos xente que salimos de ali. Eu nacín en Dodro e vivo en Dodro, criei a miña familia, montei a miña familia ali e vivo ali. E me gustaría que eso trascendese como modelo de política, que os que veñan para o meu sitio e os que opten a ser alcaldes de Dodro, que teñan o mismo interés que eu, que é simplemente que é normal ser alcalde, que é unha temporada da vida de que hai que facelo o mellor que se poida, e que os políticos non somos malos, nin como decirlo, nin todos un ladróns, nin moito menos. Somos xente que salimos da rúa e que, como digo eu, se non fago eu, vai vir outro que posiblemente fará mellor, e é a nosa función como veciños votar cada 4 anos e escoller ao que mellor nos represente, e se non, cambiamos lo que é a sorte que temos. Na vida laboral a veces temos que aguantar con un xefe que nos pode gustar máis ou menos, pero na vida política podemos escoller cada 4 anos que nos dirixe. Lle gustaría repetir, non? Con todo o que está falando, sí, con todo o que está padecendo, con todo o que está vivindo. Evidentemente, todo o mundo que fai este traballo lle gustaría ter o respaldo de... Alcaldable polo menos, sí. Sí, no, a ver, a ver, me gustaría que me digan que o fixen ben, ou me gustaría que me digan que o fixen mal. Quero dicir, pasar o examen das eleccións me parece que é o que temos que facer todos os alcaldes. Porque, e tamén digo, non me vexo un alcalde de ser de un alcalde de 20 anos nin de 24 anos, non. Entendo que cobra como alcalde? Teño unha dedicación parcial, vamos, que simplemente me axuda a que non me boten da casa e que os gastos non sexan exagerados, non? Pero quero dicir que eso sí que me parece que debo facer, que examinarme unha vez máis e ver que opinan os veciños e as veciñas de Dodro. Si queren que siga ou si queren que non siga, porque eles son os que teñen que tomar a decisión, na súa man está. Xa digo, tampouco van a ser moitas máis as veces que siga, porque entendo que hai que buscar relevo, entendo que hai que ter máis xente na recámara para que acompañe e para que siga facendo este traballo, e entendo tamén que eu como Xavier Castro teño outras cousas que facer máis que estas, dedicarme á alcaldía,
que non é unha mala dedicación, pero dedicarme a isto ad eternam. Entendo que teño que facelo, pero que non vou a ser alcalde para sempre, non. Pois actual alcalde de Dodro, Efectivamente, Xavier sí. Castro. Polo momento, sí. Graciñas por vir, graciñas por analizar un pouco o contexto deste concello que tamén nos interesa moi moito, o que queremos tamén dar cabida hoxe aquí na radio, tamén na nosa páxina web, nas redes sociais, para contarlle aos nosos seguidores, que afortunadamente son moitos, pois o que sucede, o que pasa no concello de Dodro. Graciñas por vir. Moitas gracias a vos, eu agradezco o vosso interés xa digo, a vosa disposición para o que necesitedes. Graciñas. Contaremos o que vai ocurrindo. Moi bo día. Grazas.